A páxina que nunca será escrita está ante min, detrás, e se dilata como a aurora ilimitada da lembranza. No oco da palabra, un eco aniña. Boas, este poema, escrito en galego internacional, fai parte dunha selección de 5 que Luisa Villalta escreveu en 1986 e publicou en 1987 na revista Agalia. Eles son poucas veces mencionados e nunca compilados nos diferentes compendios que temos da súa poesía, que normalmente circunscreven a produción creativa de Villalta aos anos 90 e 2000. Hoxe, en Galego de todo o mundo, vamos falar de soutra Luisa Villalta. Non fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz. O galego reintegrado foi unha das primeiras normas de publicación de Luisa Villalta nos anos 80. No número 6 da revista Galia publicou un texto ensaístico sobre a linguaxe musical chamado A lingua dos sons, en que revisita o debate de se a música pode ou non expresar sentimentos e outras realidades extramusicais. Segundo Xoán Costa, que entón dirixía a revista Galia, aínda debe haber un terceiro contributo en reintegrado dos primeiros anos da Luisa Villalta autora. Valentín Paz Andrade en 2012, Manuel María en 2016, Carlos Casares en 2017, Carballo Calero en 2020, Florencio Delgado Gurriarán en 2022 e Luisa Villalta en 2024. Desde 2012, prácticamente un en cada 2 anos, o autor ou autora homenaxeada no Día das Letras defendeu a aproximación do galego e do portugués. Visto así, até pode parecer que quero dicer que as forzas entre reintegracionistas e isolacionistas están equilibradas. Non é iso. Históricamente, o luisismo sempre tivo máis adeptos nas elites culturais galegas, quer dizer, entre quen dedicou e dedica tempo a pensar nun longo prazo para o idioma, que na base do movimento galeguista, que pouco máis pode facer que aceitar o modelo de galego que lle transmite o ensino. Mas dá que pensar que se dependese dunha boa parte de moitos e moitas cultoras do galego, esta lingua seguramente iría desbravar outros camiños. Ora, diferentemente de algúns dos anteriores, Luisa Villalta foi algo máis do que outra voz a pregar no deserto, porque ela fixo parte da xeración dos mínimos reintegracionistas, unha práctica escrita cuxo corazón deixou de bater quase ao mesmo tempo que o da Luisa. Quen teña dado unha vista de ollos ás biografías sobre ela publicadas, verá que a práctica totalidade dos nomes que sobre ela opinan ou que partellaron con ela momentos da vida se connotaron no político co nacionalismo e no lingüístico con unha forma de entender a lingua que, sen chegar a adoptar a ortografía portuguesa, buscaba puntos de encontro con esta lingua e recusábase a participar no cordón sanitario que as institucións culturais galegas aplicaban aos lusistas. Moitas desas amizades da autora confesábanse, como ela, admiradoras ou discípulas de Carballo Calero, e algúns até chegaron a participar na fundación da AGAL en 1981, que defendía unha postura abertamente lusista, de máximos. Francisco Salinas, Xoán Trillo, Fernán Bello, Manuel Miragalla, Miguel Mato ou Xavier Alcalá, entre outros. Mas que son os máximos e os mínimos? Máximos reintegracionistas e mínimos reintegracionistas de que xa ninguén fala e que tan importantes foron na guerra das normativas dos anos 80. Foron dúas normas lingüísticas alternativas á norma oficial que promovían diferentes graus de aproximación ao portugués. As primeiras, que adoptaban o fundamental da ortografía e do modelo gramatical portugués, foran establecidas pola AGAL. E as segundas, que mantiñan a ortografía española, mas evitaban afastarse do portugués en termos gramaticais e lexicais, foran defendidas pola Asociación Sociopedagóxica Galega, a partir do modelo de galego que Carballo Calero ensinaba nas súas aulas universitarias antes da fundación da AGAL. Elas nasceron a partir do momento en que Carballo Calero foi afastado do proceso de normativización, cando fracasaron na práctica as súas normas de 1980, o que acabaría por conducir ás normas da Real Academia Galega actualmente en vigor. Por un lado, en 1981 nace a GAL e o propio Carballo publica Problemas da lingua galega, o primeiro libro da historia no que se coñece por galego reintegrado ou galego de máximos. Por outro, a partir de 1982, a Asociación Sociopedagóxica Galega inclínase definitivamente polas normas de mínimos, que eran en grande parte as que Carballo propuña nas normas de 1980, que el mesmo xa deixara de defender, mas que aínda usaba ás veces por posibilismo.
Este foi de facto o motivo polo cual tamén o nacionalismo acabou por abrazar o galego de mínimos, da SPG, e non o de máximos, da AGAL, que consideraba demasiado afastado do modelo ortográfico de coñecemento xeral para os galegos. Durante os seguintes 22 anos, ao redor dos mínimos desenvolveuse unha densa malla asociativa editorial con que se identificaron numerosas persoas do mundo da escrita e do ensino do galego. Querían aproximarse do portugués, mas priorizando a socialización do ideario nacionalista. Luisa Villalta encaixa a perfeición na historia desta orientación, desde o namorico inicial cos máximos, en meados dos 80, até as mostras de desfalecimento que el foi dando a partir de meados de 90, até sucumbir en 2003, cando un acordo reorientou a norma oficial para o portugués en algúns aspectos. Morrendo en 2004, Luisa Villalta até parece ter querido por cara a este desfecho. Anos depois, tamén os máximos acabarían por desaparecer como norma, cando a AGAL os fixo confluir con o portugués nunha norma máis abranxente. Non fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz.